Preto de Monforte, concretamente en Bóveda, tivo lugar outra cita que non nos quixemos perder en Cancha Júnior. Correspóndelle o turno á patinaxe artística. Repartiron simpatía e ritmo, arrincaron sorrisos e provocaron aplausos, moitos aplausos entre o numeroso público asistente ao Campeonato Lucense de Patinaxe Artística Grupo Show. Os 10 conxuntos participaron con moito entusiasmo da final desta actividade para escolares na provincia de Lugo, na que se inscribiron máis de 120 nenos e nenas. O programa Xogade, Xogos Galegos de Deporte e Edade Escolar, é unha piedra angular de noso programa. Proba delo é este campeonato que facemos de patinaxe artístico. Fai pouco fixemos unha proba en Xove, que foi como antesala deste campeonato. Eu creo que o campeonato coa colaboración do Concello e da Federación foi todo un éxito. Esperemos que o ano que ven, o único que aumentemos é o número de participantes, que todo salga ben. Bóveda foi o Concello que deu cabida a este evento cheo de música e bo ambiente. Un Concello que conta desde este ano con escola de patinaxe e que o ano que ven quere participar deste programa polos beneficios para os seus pequenos. Como todos os deportes, o colaborar en grupo, o de facer peña, o de facer algo diferente aparte de estudiar. Non sei, eu creo que o deporte é vida e o deporte eu defendo porque fui un deportista toda a vida e, bueno, gusta moito ver os pequenos facendo deporte. Está moi ben para poder integrarse no mundo e que vayan tomando contacto co patinaje e que se vayan aficionando a competir e a ver se conseguimos levar algunha primeira categoría. Abriron a competición os máis cativos, os grupos pequenos de primaria. Os 11 compoñentes do Club Anca encheron a pista de cores, de gargalladas e de trasnadas cos seus payasos. 3 minutos nos que estes rapaces amosaron diversas figuras con certa dificultade. 11 puntos en total foi a valoración da xuíz. De seguido entraría o grupo de rabiosas das escolas municipais de Monterroso. Con moita graza, bailaron o son da coñecida canción de Shakira e puxeron moito ritmo aos espectadores. Coordinadas e con estilo, remataron unha actuación que foi puntuada cun 10,3. Ambos estiveron moi ben. Monterroso recibiría a medalla de prata e o Club Anca a de ouro. Boa madeira destes rapaces. Moitos nenos están empezando e a parte destos nenos entran tamén o que somos debutantes e o primeiro ano que estamos. En todas as competicións sempre hai nervos, as pequenos sempre están aí. En grupos grandes de primaria, actuaría en primeiro lugar a Asociación Cultural e Deportiva de Xove que representaron Noite de Bonecas. As 14 bonequiñas utilizaron no seu show diversas caixas de agasallo que sorprenderon o público. Os cambios de ritmo e as figuras tamén foron moi aplaudidos. Presentación e contido do programa obtiveron unha puntuación de 12,8. Gran nivel tamén o amosado pola Escola Municipal de Chantada que nos ensinaron o sonido do agro. Un grupo moi numeroso, composto por 17 patinadoras que nos aprenderon a bailar muiñeira con patins. Un programa variado, con certa complexidade que o xurado decidiu valorar cun 13,1, que asalzaba a primeira posición deste provincial no que primou a orixinalidade. Amosáronse contentas por un traballo que non foi sinxelo. Ao principio era moi difícil, estábamos moi nerviosas e... É a primeira vez que competides? Sí. Todas xuntas? Sí. E ademais, sodes un grupo enorme. Sí. Oye, e quen pensou o tema, a música, todo eso? A nosa entrenadora, por suposto. Todo? Todo. Este ano fixeron de maravilla, non esperaba que o fixeran tan ben, entonces casi me daba igual de que quedaran. Eu xa me quedei contenta co ben que o fixeron elas. E chegarían os participantes de categoría de secundaria. Abrirían as 18 compoñentes do grupo das escolas municipais de Monterroso coa súa versión de todo un clásico, Gris, con variedade de cancións, de formacións e sempre cun sorriso nos beizos. A xuíz valorou contido e presentación cun 10,3. Monterroso obtería tamén a medalla de ouro neste provincial escolar. E chegaría a modalidade máis numerosa, os grupos pequenos de secundaria. As escolas municipais de Sarria sorprenderon cun El Zorro moi aguerrido, con gran estilo e moito control do patín.
As 7 compoñentes representaron continua a seriedade e a trascendencia deste tema. De seguido, farían a súa entrada os monxes da Escola Municipal de Chantada. 6 compoñentes que se amosaron coordinadas, con figura de gran dificultade e control. Moi concentradas e eficaces, obtiveron unha puntuación de 13,4, cunha actuación case perfecta. O Club Anca presentaría as súas 9 gotas de choiva con elementos distintos, formacións especiais e unha dificultade importante. Moi aplaudida tamén a orixinalidade na incorporación dos paraugas. 12 puntos moi merecidos, pero non suficientes para subir ao podio. E pecharía o campeonato a danza árabe das escolas municipais de Escarión. Unha peza moi movida, con moitos cambios, moito ritmo e figuras en altura e na que estiveron especialmente coordinadas. Os elementos foron tamén variados e cun gran orde na execución. Todo iso lles valeu 13,8 puntos e o primeiro posto nos grupos pequenos. Agora recordan o tempo de traballo. Desde outubro ou así. E cal era a parte máis complicada de todas? O de facer o pino é máis complicado. A sensación final foi dun traballo ben feito no que se puido ver a calidade que se agocha nestes rapaces que gozan co seu deporte. Todas, porque todas o fixeron moi ben, a Escola de Chantada está traballando moi ben, as de Escairón tamén, as nosas e as de Monterroso e tal, estamos aí tamén dando o noso grao de area, estamos todos moi emocionados, levámonos todos moi ben entre nós e apoiando todos o que queremos, que é patinar. A seguir traballando e animar non só os que sacan medallas, sino todos os que participan, porque hai que felicitar todos os rapaces que compiten nas competicións de xogade, ganen ou non ganen. Porque todos teñen, sen dúbida, o seu premio, o participar nun programa e nun evento no que tan só eles son os protagonistas.